Chámome Afonso Becerra e son de Becerreá, unha vila da alta montaña luguesa. Pertenzo a iso que denominamos colectivo LGBTIQ+. E son profesor de dramaturxia na Escola Superior de Arte Dramática da Galiza, a ESAD de Galiza, que está en Vigo. Por que digo que pertenzo ao colectivo LGBTIQ+? E que implica iso? Digo porque é necesario facer visible a diferenza. A diferenza é a que fai que exista diversidade, pluralidade e máis riqueza no mundo. É necesario facer visible a diferenza, sobre todo cando esa diferenza implica unha marxinación histórica contra lesbianas, gays, bisexuais, transexuais, intersexuais e persoas queer. Ou sexa, contra todas aquelas persoas que non nos identificamos coa tendencia hexemónica e maioritaria da norma heterosexual do patriarcado, na que somos educades desde que nacemos. Dixen tamén que son profesor de dramaturxia e engado que tamén son dramaturgo. E iso que significa? Pois que me dedico á enxeñaría dos espectáculos, principalmente dos que acontecen nos escenarios teatrais. O máis bonito dos escenarios é que nos permiten non só imitar as realidades que nos rodean, xogar con elas para poñer o foco en aspectos sobre os que queremos chamar a atención dunha maneira emocionante e que faga pensar a xente. Ademais, tamén podemos crear mundos e facer que algunhas utopías poidan realizarse en riba dos escenarios. Por exemplo, que unhas rapazas que non son delgadas nin teñen os corpos que mandan os canons da moda poidan bailar e actuar expresando a súa felicidade por ser como son e por facer o que máis lles gusta. E aínda por riba contarnos a través do teatro a historia de Elisa e Marcela, dúas mulleres da Coruña que se amaban e que foron as primeiras en desafiar a sociedade e casar en 1901. Esta igrexa ten unha cousa de especial, e é que aquí, no 1901, casaron dúas mulleres, Elisa e Marcela. Tin tiquitín tin tin tin, tin tiquitín tin tiquitín tin, tin tiquitín tin tin tin, tin tiquitín tin tiqui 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 tin tiquitín tin tin tin, tin tiquitín tin tiquitín tin, tin tiquitín tin tin tin, tin tiquitín tin tiqui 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 tin tiquitín tin tin tin. Pum chan chan, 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 pum chan chan. Nos que vivimos calumniadas, desprezadas, ultraxadas, nun mundo de dolor, para que non falte o drama nesta historia de lesbianas. Aquí vai esta canción, aquí vai esta canción. Bicos de 7 colores, mulleres con mulleres, señores con señores, orgullo da combinación, brota no corazón. Purpurina de amor. Chin, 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 pum. Elas son a Panadaría, Areta Bolado, Ailén Kendelman e Noelia Castro. Foron alumnas de ESAD de Galiza e forman o primeiro grupo de teatro abertamente lésbico da historia do teatro galego. Con Elisa e Marcela gañaron o premio María Casares ao mellor espectáculo en 2018, o María Casares a mellor actriz protagonista para Areta Bolado e tamén o mellor texto orixinal que temos en libro publicado pola RGT. Temos unha edición especial e unha versión só co texto. Aquí hai partituras, fotos. Ademais, tamén levaron o premio María Casares a mellor dirección para Gena Bahamonte. O bo do teatro, da danza, do circo, é que son artes vivas. Ou sexa,
nas que o público se encontra directamente cas actrices e actores, en vivo e en directo, sen mediación tecnolóxica, sen pantallas polo medio. Nese encontro, o máis importante non é o que se di, senón o que pasa, o que sucede entre nós. Porque o que pasa e o que sucede, aínda sendo unha ficción teatral ou un xogo sublimado, aféctanos directamente. Ou sexa, non é que alguén nos diga, por exemplo, que un home, un rapaz, pode maquillarse e poñerse purpurina e sallas, senón que iso acontece directamente diante de nós. Por tanto, a acción é inapelable. De repente os desexos fanse realidade no escenario. E iso produce emocións e tamén nos fai pensar e, por suposto, pode xerar debates e polémicas. Acórdome de nacer amarelo. Acórdome de nacer amarelo e das veces que non nacín. Acórdome de nacer amarelo e vestir de azul. Acórdome de mexer por min e dunha erección. Acórdome dunha erección nos vestiarios do instituto. Acórdome da falta de educación nos centros educativos. Acórdome cando deixei de crer, porque deixei de contar mentiras e de como extirpei a culpa a base de razón. Ele é Davide González, que tamén foi alumno de SAT, coa compañía Incendiaria ao lado da dramaturga e directora Vanessa Sotelo, tamén alumna e agora profesora de SAT de Galicia. A peza titúlase Microspectivas dun marica millennial e con ela gañaron o Premio María Casares ao mellor texto orixinal en 2021 e tamén o mellor actor protagonista. Davide revélanos aquí as súas vivencias de infancia e no instituto, nun contexto rural, o feito de sentirse diferente á maioría dos compañeiros e tamén as incomprensións e problemas que sufriu. A este respecto, temos unha obra que se atreve directamente a poñer en escena o drama do bullying na escola e incluso o posible suicidio de Pedro, un cativo de 10 anos, que sofre esa violencia. A obra titúlase Mosca. Está escrita por Gustavo del Río, que a dirixiu no teatro coa Compañía Ártica de Vigo. Chámome Pedro, teño 10 anos. Fago 11 anos o 17 de xuño. Que non cantes na mesa. O seu amigo baixiño fixo o mesmo e quedoulle un fío de baba transparente colgando do beizo que logo reabsorbeu. Non toques a cabeza. En Mosca
De Gustavo del Río e no espectáculo da Compañía Ártica Teatro podemos ver, a través dos pais do cativo e da súa profesora, o difícil que é lidar cunha situación de acoso escolar, a injustiza e o perigo que supón. A obra, no último momento, acaba cun final feliz e axúdanos a tomar conciencia sobre esas situacións. A conciencia é importante para que isto deixe de pasar e poidamos vivir nunha sociedade máis igualitaria e máis xusta, na que se respecten as persoas que non son como a maioría. Outra peza que denuncia as violencias que sofre actualmente o colectivo LGBTI que máis é Menudo Día, do colectivo Chamizo Bello Vila, xunto a Noa Iriarte coa colaboración de Ana Smith Miss Beige. É un espectáculo moi próximo da performance, no que podemos ver a Alberte Bello en zapatos de tacón cunhas transformacións de vestiario que fan del un corpo queer, nunhas accións escénicas nas que se inclúen documentos audiovisuais que amosan noticias de prensa sobre agresións a persoas do colectivo LGTBI que máis, como a que o propio Alberte Bello padeceu un ano antes en Vigo. E tamén hai neste espectáculo declaracións homófobas de responsables de partidos políticos que sementan o odio. Chamaronme maricón antes de saber que o era. Unha forma de poder, unha maneira de coller un a un os meus órganos internos para facer unha boneca con eles e poder cuspirlle enriba. Asasínante o berro de maricón. Asasínante berrando todo aquilo que debe ser estirpado, sacado pola porta de atrás. Es una organización sectaria, que es una organización que solo permite una forma de ser LGTBI, que no representan a todos los gays y lesbianas, ni transexuales ni bisexuales, sino que es un chiringuito, un núcleo de poder, una fuente subvencionada. No tenemos por qué ver fiestas, y puede haber más fiestas, no solo del orgullo gay, en que se denigre la dignidad de la persona. Yo creo que no se sienten cómodos con la caricatura que se hace de ellos. La fiesta del orgullo gay, todo lo que quieran, pero dentro de la casa de campo. Esa ley es una auténtica vergüenza social. Esa ley, si en algún momento llegamos Vox a poder hacer algo, esa ley tiene que ser derogada, porque vulnera un montón de derechos. Si realmente se quiere defender a los niños, no hay que defender a los niños homosexuales, si es que existe semejante cosa, a los niños trans, hay que defender a todos los niños. Vamos a ver, el matrimonio es una organización el matrimonio es la unión entre un hombre y una mujer. Otra cosa es que otras personas decidan de una manera comprometida. Nosotros lo llamaríamos una unión civil. Que es un chiringuito, un núcleo de poder, una fuente subvencionada. Una forma de ser LGTBI que no representan a todos los gays. Puede haber más fiestas, no solo del orgullo gay, un chiringuito, un núcleo de poder, una fuente subvencionada. No tenemos por qué ver que no se sienten cómodos con la caricatura. Estivemos aquí dende o principio e imos seguir estando. Porque estou furiosa, porque estou viva, porque a violencia creou un recordo no teu corpo que é imposible de borrar. Os nosos corpos
e as nosas presenzas na maneira de movernos, de falar, de vestir, de expresarnos, son a nosa carta de presentación. A través do corpo e do movimento, incluso sen necesidade de dicir nada, xa nos retratamos. Coincidimos ou diferimos das normas non escritas que ditan como debemos ser segundo o sexo biolóxico e o xénero que se nos asignou. Neste sentido, a danza, o teatro físico, a performance, aínda exploran mellor esas potencialidades dos corpos en movimento, a hora, por exemplo, de diluir os compartimentos estancos de xénero. Por exemplo, cando nos poñemos a bailar e nos liberamos dos xuízos e dos prexuízos, cando nos soltamos, podemos descubrir que o noso corpo vai perdendo as restriccións e, de repente, non importa se somos homes, mulleres, interxénero, de repente desaparece a identidade e os xéneros binarios. En Galiza está o colectivo Vaca Burra, formado por Gena Bahamonde e Andrea Quintana, Gena tamén foi alumna da ESAD, que cruzan danza, performance e teatro. Por tanto, rompen os compartimentos estancos do que podemos entender tradicionalmente por danza ou por teatro, para presentarnos corpos invertidos, corpos queer. Un exemplo moi divertido que nos axuda a comprender estes aspectos é a súa conferencia performativa no espectáculo titulado Metodoloxías carroñeras para corpos invertidos. Na danza contemporánea galega, que é aquela que crea movimento para expresar desacougos e ledicias, David Loira ten feito varias pezas que abordan os soños, os desexos e os pesadelos dun rapaz gay. Na 10ª edición do Festival Escenas do Cambio 2024 da Cidade da Cultura, puidemos ver Blondie, unha peza perturbadora que, tomando como título o nome da cadela de Hitler, chamada así Blondie, repasa dun xeito poético e cru a violencia e a marxinación contra os homosexuais desde os campos de concentración nazis até os nosos días. El equilibrio proviene de una mente en calma. Con base nas danzas urbanas e na creación contemporánea, a compañía El Ahud, formada por Sabela Domínguez e Julia Laporte,
traballan desde unha perspectiva LGTBIQ+. Fano non só por bailar en xuntas e pola afectividade que se pode sentir entre elas dúas, senón tamén polo seu aspecto e pola dramaturxia das súas pezas. Por exemplo, en No, que é unha peza do 2022, a través dunha viaxe onírica, como de fantasía, pode percibirse o debate actual sobre a deconstrución de xénero e a conciencia de clase. Eu teño que dicir algo. Queridas compañeiras, en este preciso instante onde queremos comunicarvos que estamos a punto de facer novas dinámicas para así comprender cales son os novos espazos que queremos ocupar. Hoxe estamos aquí para dicir algo de suma relevancia para nós e de suma relevancia para todas vos. Se eu non son importante, podo dicir cousas importantes? Non sei que dicir. O que nos acontece hoxe é querer seguir dando voltas para así poder voltar a comezar. Tamén está ben lembrar Intempestiva, a peza breve coa que Lahoud gañou o primeiro premio do certame coreográfico de Madrid en 2021, así como o premio da crítica dese mesmo certame a nivel estatal. Trátase dunha peza inspirada na figura da poeta Xela Arias, na que Sabela e Julia nos falan e nos danzan a liberdade de poder escoller o que queremos facer na vida, a marxe das convenencias e do que se supón que son traballos de proveito. Porque, igual que as persoas do colectivo LGTBIQ+, sofren marxinación, tamén acostuman sufrila as artes escénicas, consideradas polo sistema de produción e consumismo como pouco útiles. Así pois, as persoas que se dedican ás artes escénicas sofren unha certa minusvaloración, a menos que sexan famosas, porque saen na tele ou no cinema, en produtos de éxito comercial. Se aínda por riba, esas persoas que se dedican á danza, ao teatro, ao circo e que non son famosas, tamén pertencen ao colectivo LGTBIQ+, entón sofren unha dobre discriminación. Isto é unha inxustiza que denota falta de empatía, de coñecemento, de comprensión, de respeto e, basicamente, unha falta de educación, no sentido máis profundo da palabra educación. É un conto de que me lembro moitísimo. Eu son Sabela, aínda que todo o mundo me chama Xela. O meu pai chamábame Xela. Penso que Xela non é un nome de verdade. No rexistro aparecía o meu nome como María Ángeles ata que o cambiei. E despois puxen María dos Anxos, porque aínda non me deixaban ser Xela. O meu pai chamábame Xela. O meu avó chamábase Valentín.
Eu non quero que me recoñezan polo meu pai, porque eu son Xela, non son a filla de Valentín, nin a neta de Valentín, son Sabela. E cando rematei o bacharelato deixei de estudar. Lembro que lle din os papéis a miña nai e lle dixen que eu cando rematase o instituto quería marchar para Londres. Que non é que non quixese seguir aprendendo, eu quería deixar de estudar para empezar a aprender. Que era tonto este teléfono. E agora descubrín que foi Xela que o traduciu. Ou seja, que eu estaba lendo cousas traducidas por Xela, pero non o sabía. En no instituto sempre fui moi boa estudante, sempre saquei moi boas notas. De feito, saquei matrícula de honra para non estudar. Eso foi no colexio. E despois no instituto... Eu son Sabela. Ainda que todo o mundo me chama Xela. O meu pai chamábame Xela. Penso que Xela non é un nome de verdade.
Non sei se facer algo de algo. A realidade transxénero non é aínda moi habitual nas artes escénicas. Temos na cultura irmá portuguesa varias pezas de Gaia de Medeiros, como Baque, de dar un baque, un golpe, non? Baque é o título, que inaugurou o Guidance 2023, Festival Internacional de Danza Contemporánea de Guimarães. Un espectáculo integrada por unha equipa artística de 5 persoas transxénero e non binarias, que nos fai achegarnos de maneira moi empática as súas historias, os seus desacougos e os seus soños. Nesse espetáculo, eu tentei juntar um elenco de... Somos 5 pessoas em cena, 5 pessoas trans, não binárias, e de áreas diferentes, da música, da performance, da dança. Então é muito interessante ter pessoas que nunca dançaram, que nunca colocaram seu corpo para discutir alguma ideia. Eu gosto muito de ver pessoas que não têm o vocabulário da dança, porque às vezes a única coisa que ela tem para estar em cena é uma ideia, é um gesto, é uma intenção. E a intenção vem às vezes sem nenhum filtro de linguagem já conhecido. Então eu acho isso muito bonito, sabe? Também ver corpos um pouco mais reais, né? Um pouco menos condicionados em cena, com suas fragilidades, com suas questões, com suas inseguranças. Parece que aí os corpos menos treinados têm mais possibilidade de não esconder quem são em cena, né? E eu acho isso muito bonito. Às vezes parece que treinamento é saber esconder quem você é para virar outra coisa. O que também é interessante, mas tem hora que... Será que a gente não podia tirar um pouco, né, essa carapaça assim, de performers? Ele começou por uma autorização para um grupo de pessoas trans se celebrar e poder falar de tudo que não fosse especificamente questões de gênero, questões relacionadas à identidade de gênero. Então, se a gente não precisasse falar sobre isso, a gente falaria sobre o quê? Né? Era mais embarcar nisso do que exatamente pensar uma utopia onde isso não existisse. E a partir disso, a gente foi se conectando com muitas coisas da infância, né? Às vezes são pessoas que viveram uma infância um pouco... Eu, pessoalmente, vivi uma infância muito mais calada, muito mais fechada em mim própria. Então, revisitar aspectos da infância hoje em dia também tem uma celebração aí, uma reconquista de uma liberdade que lá eu não consegui me autorizar a tê-la naquela altura. Eu acho que esse espetáculo também tenta falar sobre motivações para estarmos juntos, né? O que fazemos, o que podemos fazer juntos hoje nesse mundo, né? Tantos desejos, um grupo é composto de muitos desejos e às vezes desejos divergentes. E aí, o que nos une, né? O que nos faz tentar lutar por alguma coisa juntos? Então eu queria que esse espetáculo também pudesse transitar com muita liberdade entre o riso frouxo e as coisas que fossem mais sentidas e dramáticas, né? Para que a gente pudesse falar de tudo que nos conecta com pulsões de vida e de morte também. Porque eu acho que é todo dia esse embate, né? Todo dia que você abre o olho e você fala, vou para a vida ou não, né? Vou acordar para mais um dia ou não. E às vezes o que te leva a viver mais um dia, a ter gana e energia para viver mais um dia, varia desde hoje eu vou mudar o sistema político até hoje eu vou dar um abraço no meu cão, né? Vou tomar um café hoje com canela. Ou não, vou hoje fazer uma petição online para pensar questões climáticas. Então, nós estamos o tempo inteiro nisso, né? Não há a mesma régua aqui
aqui dentro sobre motivos que são de contexto, de conjuntura de mundo, até esses que são da esfera muito mais pessoal, aqui dentro nos desejos, nos sentimentos mais íntimos. Essa diferença é muito difícil de falar assim, a partir daqui, isso motiva mais, isso menos. Então, quando eu criei esse espetáculo, eu queria que a gente pudesse pensar que esses corpos que estão em cena, essas pessoas que estão em cena, elas pudessem estar livres para simpatizar ou para serem empatizadas com essa plateia, que também é muito diversa, né? Uma plateia que sempre muda. Não faço espetáculo pensando em quem é o público, mas me interessa muito que, seja quem for esse público, que de alguma forma essas pessoas consigam perceber que aqui dentro também há pessoas com histórias mais ou menos parecidas e que, na verdade, existe uma certa fragilidade e uma certa incerteza sobre o que é existência e o que é existir hoje, que todos compartilhamos. Então eu acho que é um convite para vamos pensar o que é estar no presente e que histórias vamos contar daqui para frente. Volvendo ao territorio galego, podemos encontrarnos co actor trans Nicolás Otero, Nico Elsker, de nome artístico, que tamén estudou aquí na ESAD de Galiza, e que entre os diferentes traballos que fai como actor está o do cabaré drag, como Drag King. É un musical autóctono xunto ao grupo Marinita e sus Maromas de Vigo. A picardía, o humor e a provocación cómica nun estilo moi popular e festivo parécenme as súas características máis notorias. Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. Too high, can't come down. Losing my head, spinning round and round. Do you feel me now? Will the days of the lips are all right? You're toxic, I'm slipping under. Taste of the poison paradise. I'm addicted to you. You know that you're toxic. It must be something that we call love. Wherever I go, I'm coming back. And time cannot knock me off my track. This resolution is final. It must be something that we call love. It's when you're craving to say your name, and my reality seems to break apart without rival. No need to worry, we're falling down. It's our happy story, and there's no one around. We will go for it, and I know you'll be mine forever. Windows wide open, flying so high. Both of us hoping to the magnificent sky.
saw you here, I knew that I was blind before you. No need to worry, we're going downside. Happy story, and there's no one around. We will go for it, and I know you'll be mine forever. Windows wide open, flying so high. Both of us hoping to the magnificent sky. Rain keeps on falling, and I know you'll be mine forever. Dentro do xénero do cabaret postdramático e queer, en 2023, Alo Pro e Alberto Bello estrearon unha peza breve titulada Non obstante, Life is a Cabaret as You Know, no 4x4 de Vigo Cultura, con texto e dirección miña. Unha peza pop que reivindica a Ana Quiro e que fai parodia das poses de instagramers, tiktokers, influencers, abogando por unha vida máis libre e máis auténtica. De no obstante, Life is a Cabaret as You Know podedelo encontrar aquí neste libriño de pezas breves que se titula Pandrama, da editorial La Llovento, e tamén así de pezas que eu escribín de temática LGTB. Son pezas pequeniñas para xogar. Tedes textículos dramáticos e postdramáticos, textículos porque son textos pequenos, tamén da editorial La Llovento, e dramatículas, como se fosen partículas, tamén da editorial La Llovento. Os tres forman unha tríade de textos breves para xogar, e a maioría deles abordan a temática LGTB e que máis. Salto agora para unha das últimas novidades a nivel de danza. Cun pé no baile tradicional, a compañía Francieira Danza estreou en 2024 Ceibe, unha peza na que reivindica a liberdade das persoas para ser e se expresar como queiran. Nesta peza, a través do símbolo dunhas máscaras que cobren toda a cabeza e que son como un novelo de la vermella, representa todas esas ideas que nos inculcaron de como debemos ser e de como debemos comportarnos segundo os xéneros binarios home-muller. En Ceibe, o baile e o canto son unha vía para ceibarse desas restriccións empobrecedoras que coutan a vida das persoas. No elenco, ademais, ides poder ver bailar e cantar a unha das tanxugueiras, a Ida Tarrío, e tamén a Martín Mondragón. E xa para rematar, recomendarvos algunhas outras lecturas. Por exemplo, esta peza de teatro titulada Home, de Iván Calotto, publicada pola RGT, sobre os distintos tipos de masculinidades, a través do diálogo entre os homes que pertencen a diferentes xeracións dentro dunha mesma familia, o avó,
o pai, o fillo queer non binario, o tío gay. É unha peza moi divertida na que vemos como razoan e como se relacionan diferentes xeracións. Outro libro que me gustaría recomendarvos é este: Nós as inadaptadas, representacións, desexos e historias LGBTIQ na Galiza, coordinado por Daniel Amarelo en A Través Editora. Neste libro podedes encontrar 2 capítulos dedicados ás artes escénicas, un de Gena Baamonde titulado Machonas, travestismos e contraxéneros na práctica escénica galega, e outro meu que se titula Dramaturxia queer e contestación estética na Galiza. Ademais deste libro, tamén vos convido a que entredes na páxina web da RGT, Revista Galega de Teatro, onde poderedes encontrar unha sección especial que se chama Palcos LGTB e que máis, con artigos sobre espectáculos, festivais, entrevistas. Nesta sección poderedes descubrir moitas iniciativas de artistas do colectivo. Só me resta animarvos moito a ir aos teatros e desfrutar das artes escénicas. Se alguén vos di que non lle gusta a danza ou o teatro, é porque aínda non tivo a oportunidade de alucinar e de voar coas artes vivas. Porque o teatro e a danza, as artes escénicas, tratan da vida a través do xogo. Se che gusta a vida, tamén che van gustar as artes escénicas, porque nelas a vida intensifícase, brilla e énchese de cores, igual que as do arco da vella que loce na nosa bandeira, a bandeira LGTB e que máis.